Hai días nos que merece a pena pronunciarse. Di non a violencia de xénero. Non. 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 Eu digo un non rotundo ao maltrato de xénero. Nós estamos en contra da violencia de xénero. Eu digo non. Eu digo non. Este concello está contra a violencia de xénero. Cando maltratas a unha muller, deixas de ser un home. Elas non o merecen. Eu digo non. Temos que cambiar isto, non a violencia de xénero. Eu tamén digo que non. Eu digo que non a violencia de xénero. Eu digo non a violencia de xénero. Eu digo non. Pare, non a violencia de xénero. Di non a violencia de xénero. Stop, non máis violencia de xénero. Eu tamén non. Se a queres, trata a ben. Non. Non. Non, o maltrato da muller. Non. Nunca maltrates a unha muller. Non. Non. Non a violencia de xénero. Eu tamén digo non. Nós decimos non. Non máis machismo. Non. Eu tamén digo non. Ela ten sentimentos. Non a maltrates. Eu digo non. Eu tamén digo non. Eu digo non a violencia de xénero. Nunca debeu asistir. Non o maltrato da muller. Ela somos todos. Eu tamén son ela. Non. Eu digo non. Nunca debeu existir. Eu digo non. Eu digo non a violencia de xénero. A violencia de xénero debe ser erradicada. Eu tamén me sumo. Temos que cambiar isto. Non a violencia de xénero. Para sempre. Nós decimos non. Eu digo non. Eu estou totalmente en contra do maltrato de xénero. Non. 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 Eu tamén digo non. Non. Eu digo non. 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 Non a violencia! Loita contra a violencia de xénero. Non teñas medo. Se a queres, trata ben. Pensa no que ela sinte. Non a maltrates. Eu digo non. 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 Se a queres, trata ben. Eu tamén digo non. Di non a violencia de xénero. Di non a violencia de xénero. Ponte no seu lugar. Di non a violencia de xénero. Ela non o merece. Non! Non. No.